Hoxe comeza aquí no canal Rías Baixas un novo programa. Espera un momento. Espera un momento. Que faz? Sí, hoxe comeza un novo programa aquí. Pero non vas presentar ti. Vámonos presentarnos. Pero que dis? Como cho conto. A partir de agora, pois viremos aquí un día a semana nós a contarvos as cousas que de verdad queredes escoitar. Falaremos de política, falaremos de amor, falaremos de deportes, falaremos de moitas cousas, pero o importante non é o que falamos, senón o importante é pasar un rato pois ríndonos un pouquiño. Estás de acordo, non? Pois xa está, como cho conto, en breves. Ola, benvidos a Como cho conto. Hoxe teremos algo de noticias, un poquinho de deporte, outro poquichiño de política, trucos de horta, amor e, sobre todo, moita diversión. Así que agarrade un pouco, porque este programa non dura máis de media hora. Comezamos. Como cho conto. Hoxe temos que darvos unha noticia que seguramente non vos sorprenda, pero Galicia pode entrar no récord Guinness. No récord Guinness, como as cervezas. Como as cervezas, podemos chegar a ter un premio deses, porque o mes de novembro foi o que máis agua caeu nos últimos 10 anos. Buah, tamén a xente ve un pouco de agua e xa se escandaliza. Mira, se ganamos o premio podemos ir a recollelos nós, ofrecémonos voluntarios para ir, non sei onde o dan, pero se é un sitio que non chova e que non faja vento, pois encantados de la vida, Pero podes ir ti sola. Ai, pois podo ir eu sola. Pois xa podía, bueno, en fin, que en Cambados, ainda hoxe, que é un pé de agua enorme, que a xente hasta se acojonou e todo. Bueno, a xente ve 4 gotiños tamén e xa entra en pánico nuclear. O caso é que mandamos a nosa reporteira a ver como estaba o tema. Mollado. Pois sí, hoxe caíron máis de 200 litros de auga por metro cadrado en menos de 2 horas. Como ben dicían os meus compañeiros, estas 2 horas foron unha completa angustia e incertidumbre para os nosos cidadáns. Aquí temos a unha afectada. Disculpe, señora, que lle parece o tempo de hoxe? Pois que me vai a parecer? Un escándalo. Non pode sair á rúa, claro. Sí que podo sair á rúa. De feito, estou na rúa. O que pasa é que non podo ir de escaparates, que é o que a mí me gusta. Que che parece? Xa. Xa que? Pero que estás dicindo? Estásme vacilando? Non, digo que xa, que é unha pena. Que che dou pena? Non, digo este tempo, que é inconcebible, vamos. Ah, vale, perdón, creí que o dicías por min. Non, señora, por que iba a dicir eso? Porque estou aquí, tomando cafés, e o mellor pensas que me estou escaqueando do traballo, ou de facer recados, ou de ir a buscar os rapaces á escola. Estás escaqueando do traballo? Sí. Bueno, pois o dito, que hoxe choveu moito. Señora, se non fai falta que o dixa, xa o ve a xente. Señora, estoume despedindo, un respeto, por favor. Pois no meu pueblo dice chao, ou adiós, ou o que sea. Vostede non ten que ir a traballar? E ti? Eu estou traballando. Hoxe en día chámanlle traballar a calquer cousa. Está visto que os galegos por ganar os premios facemos o que faga falta. Que fai falta que chove como no diluvio universal? Pois aquí chove como no diluvio universal. O caso é traer o premio para casa. Sí ou non? Sí. O Concello de Porriño non sei se tamén lle darán un premio Guinness deses, porque está facendo todo o posible para ganalo, Pois sí, porque resulta que nunha aldea deste concello ten uns socavóns como mundos e non lle van a emparchalos. O curioso é a protesta dun destes veciños, que o que fai é plantar plantas neses buratos. Home, máis enxebre queda, Home, pois, sabes que podíamos facer? Chamar a este o José Cancelas, que é o que instigou esta proposta. A ver se nos colle. Vamos a ver. Pon manos libres, senón non nos entera. Ui. Non vale para o premio, Estás achando. Está poñendo unha planta nun dos buratos, Está poñendo unha planta nun socavón. Hola, buenas tardes. Hola, José. Mira, son Carlos de Como cho conto. Queríache preguntar unha cousiña, porque, bueno, sei que estás protestando aí moi finamente aí co tema dos baches e poñendo unhas plantas e tal, non? Sí.
Bueno, entonces a miña pregunta, bueno, a primeira, claro, arreglaron o tema xa? No, empezaron a empichar algo, pero malamente. O sea, de algún pouco de piche de que sobra por aí, en frío se lle bota un pouco no bache para disimular un pouco o ponto. Pero mira unha cousa, máis bonito queda cas plantas que con piche, Sí, máis bonito queda, a verdade é que sí. Home. É temporal, pero máis bonito queda. Home, claro, eu non sei si ti contas por aí que non tes traballo, non? No, Pois, home, eu creo que no Concello podían darche aí traballo, pois, de xardiñeiro, polo menos, non? sí, ahora que fora para poñer as plantas o que é na Avenida de Galicia, que a nosa alcaldesa lle florece moito, pon moitas plantas o que é na Avenida de Galicia, pois, oye, aí podría plantar yo as plantiñas. Pois mira, bueno, pois a ver si consigues algunha das dúas cousas. A ver. Vale. Pois nada, Ben. veña, moito ánimo ca protesta, vale? Veña, Veña, gracias. un saludiño. Hasta logo. Pois nada, eu non é por nada, pero eu creo que é mellor poñer plantas, Mellor poñer Eu plantas. diría que os veciños todos os que teñades un bache enfrente da vosa casa, poñede unha planta. E ahora que a Navidad xa lle pos así uns adornitos, e xa che queda tamén precioso. Eso queda precioso, Little Vigo lle chaman. Little Vigo, Ah. Pois quedaría moi ben, sí señor. Bueno, e agora imos a poñernos serios por un momento. Vale, isto é todo serios que nos vamos a poñer neste programa. No, fora coñas, imos falar de política. De política, non me mole eso. Pois sí, de política, é moi necesario falar de política. Para eso mandamos ao noso experto en política ata o Parlamento. Ah, el mandalo ao Parlamento e a mí non me mandas nin ao mercadillo de Padrón. Mira, se queres marchar a Padrón, podes marchar ahora mismo. Ah, pois ahora mismo non me apetece, mírate por onde. Bueno, pois o dito, mandamos a Ademar Silvoso ata o Parlamento. A ver que nos conta. Rasca da plan. Chas. Pois efectivamente atopámonos aquí entre parlamentarias e parlamentarios e quereríamos saber, está comendo pipiripiripiripas, a que político do panorama político nacional deixaría vostede pasar a súa casa? A ningún. Moi ben, unha resposta sincera por parte deste cabaleiro. E por outra banda, se tiveramos que convidar a alguén a comer a nosa casa, supoñendo que os políticos son de bo comer e millor beber, a que político daría vostede un vasiño de agua cando menos se o precisase? A ningún tampouco. A ningún tampouco. Respostas atronadoras. Así é como está o panorama. A incertidume e a desconfianza nos políticos é o que prima actualmente. Pero seguimos... Afastáronseme os senadores, as senadoras e quedamos de baleiro. Pero non nos detemos aquí. Imos continuar porque en Como Cho Conto somos guerrilleiros. Agora propoñemos o seguinte aos veciños. Atopámonos na seguinte situación. Acaba de desaparecer o alcalde da illa. E este concello quedou absolutamente deserto. Se tuveramos que elixir inmediatamente un alcalde para este concello, al cal escolleríamos? Abel Caballero, sin duda. Queremos luces, queremos neve, queremos un pueblo moi adornado, cheo de cousas. Pois por iso comenzamos, por aí andamos e vayamos aprendendo. Vale, esta é a opinión do Concello da Arousa. Como Cho Conto? E ata mañán. Oye, ti imaginas este Abel Caballero de presidente da Xunta? Tua Galicia hicha de árboles iluminada, cunha noria en cada pueblo, que se queres ir a ver a tua abuela, abuela, pa mañán prepárame un cocido. Vale, xa está. Non se vai presentar á Xunta. Ti non sabes. E agora pasamos a deportes. Ai, Vale. Pareceme moi ben, amargado. Como Adentro dis? deportes, nada, adentro deportes. Adentro deportes. Pois sí, e agora arrancamos cos deportes. E nos deportes non vamos a falarvos de clasificacións, nin de resultados. Non, vamos a falarvos do máis profundo do deporte, desde o máis adentro. Así que, lembrade, a partir de agora, o deporte terá nombre propio. A partir de agora, o deporte chámase Luís. Non é así, Luís? Pois sí, así é. E viñemos pa eso hasta o Ribadumia Club de Fútbol.
porque queremos enseñarvos como é un entrenamento de fútbol. Sí. Como podedes observar, hai nenos que corren, outros nenos que corren con balón, hai uns que teñen guantes, que deben ser os porteiros, bueno, uns que berran moito, que deben ser os entrenadores. Máis ou menos así é un entrenamento de fútbol. E interesábanos ensinarvos así como é un entrenamento de fútbol. Sí. Ben, pois moitas gracias, Luís, interesante isto que nos contas, a ver se para a próxima vez podes falar con alguén, polo menos, sí? Sí, ou vaite hasta o campo, ou que se acércate un poquinho ao deporte. Como se nota quen é o enchufado? Bueno, un deles. En fin, pois ata aquí o deporte. Agora vamos a entrar de cheo na nosa terra. Como dis? A ver, agora toca a sección de campo e horta, non? A nosa terra. Sí. Pois iso, a nosa terra, fincas, leiras. Contamos cun experto no campo en todo relacionado coa horta. Así que aquí presentámosvos a Manolo Odoadro. Boas tardes! Pois aquí estou na miña horta, e diredes vos, por que? Pois chega o frío e hai que plantar cousas de inverno, e diredes vos, é que se pode plantar no inverno na eira para que non quede o campo? Pois moi fácil, os repolos, o repolo aguanta moi ben a xiada do inverno, así que vamos encher esta leira de repolos, para eso necesitaremos esta ferramenta, isto chamase legoña, ou eixada, pa os da cidade, a azada, que se non sabe carallo, ben, pois vamos a ter que facer un surco de lado a lado de toda a finca, e así xa podemos meter, cuidadiño cunha cousa, para utilizar isto, primeiro hai que lubricar o mango, senón vos pode escocervos as más, e diredes vos, e como se fai iso? Moi fácil, mirad, con cuspe, carallo, primeiro faise así, mira, cúspese nunha man, despois noutra, e faise tal que así, e ala, listo, xa podes coller o mango sin peligro, xa non tes medo que che escosa a man. Moi ben, pois agora, como veredes, esta finca xa está fresada, só hai que facer as jaivas para meter os repolos. Así que vou seguir traballando que teño moito chollo. Unha cousiña, vedes esas viñas que hai aí detrás? Pois para a semana, como chega a época de poda, vou vos enseñar as 3 maneiras de podar. Veña, falamos para a semana, juriño. Os repolos. Sabíades que os repolos teñen vitamina A, C, E e B? Sabedes que son un antibiótico natural, sobre todo se cho tiran a cabeza porque quedas noqueado. Sabedes que son antioxidantes, que según un estudio dos United States son anticanceríxenos, son bons po ácido úrico e tamén para non sei cantísimas cousas máis. Po colesterol, sí, po colesterol tamén. Pois eu non sabía, Pois hai que estar informado, Comes as cousas e non sabes o que estás metendo po corpo. Home, xa. É po amor, é bo. Po amor non sei. Afrodisíaco así despois de comer un cocido con toda a carne, que non sei se lle quita as propiedades tanta carne, seguro que non. Pero afrodisíaco non vexo. Pero sabes o que si bo por amor? A nosa experta no noso consultorio do amor. Ela vai vos axudar nos vosos problemiñas sentimentales. Así que podemos vela. Bueno, experta. Experta, sí, experta. Expertísima, era a mellor que había. Experta porque a experiencia é un grado. Pero bueno. Adentro o consultorio do amor. Ay, Dios mío, esta vida, loca. Ay! Boas tardes, os que estades aí detrás da pantalla da televisión. Estamos aquí na cociña do amor, nas terras do amor, no noso consultorio do amor. Porque o amor, queridos meus, está no aire. E como está no aire, a veces costanos un pouco casalo cando pasa así arredor nosa voando, ou espantalo, depende do caso. Eu son Margarita del Campo Florido, a vosa consultora sentimental que vos vai axudar con estas cousiñas do corazón. E temos hoxe aquí para a súa primeira consulta a Xoana. Hola, Xoana. Podo saudar a cámara? No, Xoana, non podes saudar a cámara, céntrate.
Céntrate, porque senón normal que teñas problemas para topar mozo. A ver, dime, cal é o teu problema? É que non atopo amor por ningunha parte. Pero ti buscaches ben, Xoana. Busquei. Fun de discotecas a Luna, ata fun a Portugal, que ali din que os homes para estas cousas do amor son máis abertos, pero nada. Ademais, todos me dicían sempre, obrigado. Eu non quero que este un home conmigo por obrigación, senón por gusto. Aí falaches ben, pero mira, non fai falta ir tan lexos para buscar un mozo, Xoana, que aquí tamén os hai guapos e fermosos. Eu penso que estás buscando no lugar equivocado, E lo donde busco? Hoxe en día hai unhas cousas aí dentro de internet que ti pos o que queres e mandan a casa en 24 horas, pero dá igual porque xa te axudo eu, vamos a ver. Como é o teu home ideal, Xoana? Alto, Claro. guapo, forte, con moitos cartos e cunha casa grande. Anda que non pides ti pouco, pero mira, eso soname a actor das películas, e eso xa están todos pillados. A ver, céntrate que é o principal que queres nun home. Cartos. A Mancio Ortega tamén está pillado, Xoaniña. A ver, baixamos un pouco o listón, senón non acabamos hoxe, Pois alguén que me trate ben e que me diga cousas bonitas. Blanca Azucena, linda flor, hermosa amapola. Aí xa apañamos. Ti sabes o que necesitas? Un xardineiro. Ela. Oi, non. Que me deixa a casa chea de terra, quero que sea limpo. Pois un vendedor de produtos de limpieza. Pero non quero que ande todo o día por aí tirado, quero que me faga caso. A ver, que lle gusten as plantas e que sea limpio. É moito pedir xa. Xa sei. Un guía destos que van por aí explicando as plantas nos xardíns botánicos. Tes que buscar, Xoana. Traballan 8 horas, ese que vale o torno a casa, teñen un foldiño bastante ben bonito e non se manchan. Aí, busca aí, un xardín botánico, xa te dixo eu. E onde atopo un xardín botánico? Home, aí ao lado en Padrón xa temos un, Xoana. Vas ali, pero acórdate que en Padrón uns pican e outros non. Haberá que ver que tes tipo ofrecerlle o teu home ideal para ver se pica. Ai, pois pouco a verdade. Son mala cociñeira. Son pouco faladora. Son moi celosa. Son maniática. E ademais non me gustan os bichos. Como que non che gustan os bichos? E logo nas plantas que crees que hai? En todas as plantas hai bichos, e nas flores hai bichos por todas partes, Xoana. Pois logo, nada de un home que ande con plantas. A ver se me trae bichos na roupa e danme moito noxo. Ai, Xoana, mira, eu xa só che vexo dúas solucións. Cales? Mira, o que quede sola, que tamén se está moi ben, que non tens que aturar a nadie te atura a ti. Ou ir a Lourdes, Xoana, poñerlle dúas velas ben grandes e fermosas, porque o teu caso xa é un pouco especial, Ti prova con ir a Lourdes e despois contasme, xa iremos falando, sí. Ala, con Dios e pola sombra. Vindo isto, que fácil era antes e que difícil é agora, Antes ibas a botar un baile e xa atopabas parexa, non teñas que ir a Portugal, nin a Lourdes, nin a ningún lado, pero bueno. Falando do fácil que era antes, por que non lle enseñamos aos nosos queridos espectadores escenas da vida cotidiana de como eran antes e como son agora? Pois veña, pareceme ben. Sí? Sí. Pois vamos a velo. Mamá, dóeme a cabeza. Debes estar collendo a gripe. Toma un chupito de caña e a sudar a cama. Ai. Mami, dome moito a cabeza. Ai, Dios mío, agarda, a ver se tes fiebre. Alexa, síntomas de enfermedades perigosas en xóvenes. Enfermedades es el sustantivo plural de enfermedad, el cual tiene 3 acepciones. 1. Como nombre femenino significa alteración más o menos grave de... Alexa, calla! Ai, onde está o Dalsi? Ai, tes unhas décimas. Marcos, trae o coche que temos que levar a nena a urxencias. Mamá, xa estou ben. O que eu che diga, mano de santo.
Mami, atópome peor. Ai, seguro que colleches algo no hospital. De pago, hai que ir de pago. Marcos, trae o coche que temos que levar a nena ao médico de pago. O nena está moi mal. Vamos. Pois sí, antes solucionábase todo moito máis rápido. Ai, que tempos aqueles. Xa che digo. Pois nada, ata aquí o noso programa de hoxe. Espero que fora do vosso agrado. E se non foi do vosso agrado, metedes un chupitazo de caña e xa vos agrada todo na vida. Como cho conto? Sí, mira unha cousa. Que a semana vas a vir? Sí, claro. Por que? É que estaba pensando que para presentar isto xa podía vir eu solo. Ah, ti, pois para presentar isto tamén podía vir eu sola. No, pero casi fago o meu mellor. Non te preocupes, Eu veño que non me costa nada. Sí, home, pero non veñe, de verdade, non fai falta, Oiche, déxame aquí a botella, que quero tomar outro chupito ainda despois. A botella é miña e leva ao camerino. A verdade é que non sei onde a quitaron, pero de verdade, chegado solo, Pero bueno, é o que hai. Eu tô indo, Está loca. Como cho conto.